hoxe concentrámonos aquí diante de ese futuro territorial da Coruña en Pontevedra, un pouco para denunciar e visualizar que levamos 20 días de curso en primaria, 15 secundaria, e toda a conflictividade problemática o cal se iniciaba o curso persiste permanente. Neste momento, é dicir, houve máis de 200 centros públicos de Galiza que non se deu todo o profesorado necesario e o profesorado que era demandado. E a actuación da Administración Educativa e da Consellería de Educación, fundamentalmente deste xefe territorial de Pontevedra, foi amedrantar as propias comunidades escolares. Pero non lle chegou con eso, senón que máis momento usou a página oficial e institucional da Consellería de Educación para atacalos e para difamarlos. Non podemos permitir eso de que o profesorado, as comunidades escolares, que están facendo evidentemente un uso democrático, que é a reivindicación, ni máis ni menos que o profesorado para que o sistema educativo funcione, pois a Consellería, para agachar de alguna maneira o que son as súas irresponsabilidades, pois actúe desta maneira, pois, en algún caso, máis ou menos, con certo espionaxe no que é a actuación destas comunidades escolares. Este inicio do curso, pois, tamén se constatou como hai moitas unidades que superan o número de alumnos por aula, como evidentemente se implementou o profesorado que ten que impartir materias gastadas no especialista, máis de 1.400 profesores e profesoras, porque a Administración está, sigue a recortar en profesorado, é porque a Administración non interesa evidentemente a calidade do ensino.